teñen sempre, digamos, un obxectivo, non? A miña posición a respecto de algo e como me sinto incluída sempre nese algo. Non fago filmes nos que eu este fora. A miña experiencia como directora para televisión pois iniciouse con Libro de Familia, a primeira serie que dirixín. Realmente empecé como directora de casting e posteriormente dirixín algunha curta, sobre todo con alumnado, en propostas de personaxes científicos, de mulleres científicas. A continuación dirixín Escoba, que é unha sitcom que tanto a idea como a dirección, como o casting, é algo que todo ese produto é meu. Creo que o humor en feminino é unha forma de resistencia. Son directora, guionista e, bueno, tamén produtora. Polo de agora fixen tres curtas, Restart, Mouras e Einstein Rosen, algún videoclip tamén. E agora estou traballando no proxecto do que será a miña primeira longametraxe, ou espero. Empecé a dirixir programas de entretemento e xa me empecé a meter na ficción, que sempre me gustara. Empecé a traballar como guionista e como produtora executiva e agora estou en Agallas Films, pois tanto producindo como dirixindo e sendo guionista pois tanto de documentais, series de televisión e películas. Son cineasta. O meu traballo móvese entre o documental persoal, o cinema experimental, o cinema etnográfico, a arte contemporánea. Aposto por un cinema artístico, por un cinema que se mova nas marxes, independente, autoral. Traballo no audiovisual dende hai cerca de 15 anos. Levo moitísimo tempo traballando detrás da cámara como operadora e dire de foto, pero hai pois, un par de aniños decidinme a dirixir, fixen, bueno, a miña primeira curta documental, A muller invisible. Son directora de cine, guionista, editora e outras cousas de cine variadas que se me ofrezan, pero bueno, traballo no cine. A última curtametraxe que fixen é Sendeiro, que recibiu o ano pasado a subvención de talento. E aparte, pois, teño outras curtas documentais cos meus pais, quizáis máis experimentais. Dirixín unha webserie en relación á Universidade de Vigo chamada Prevenidos. E nada, agora estou escribindo novas pezas en relación a conceptos que traballamos en Sendeiro. A nivel de acción foi no ano 91, eu estaba a traballar na Universidade Autónoma de Barcelona e fixen un ensaio sobre o sexismo, <laughs> chamábase Encol Sexismo. E ese ensaio estaba pensado tamén para o Seminario Galego de Educación pola Paz, que foi o primeiro lugar onde se exhibiu. E foi eso, foi un traballo que fixen con estudantes da Autónoma, con todas as linguas que había naquel momento na facultade. A min gústame dirixir, o sea, gústame ter unha idea, poder traballala, poder desenvolvela e estar acompañada por actrices e actores, non? Poder entenderme con todas estas persoas, cos elencos artísticos, para poder traducir unha idea e poder contar algunha historia. Non pensaba eu que podía estar dirixindo un produto audiovisual, pensaba que, sigo pensando que seguramente teño moitas eivas, non? Pero unha das virtudes de ser director ou directora é ser capaz de ter ao teu redor unha equipa que resolva todas aquelas eivas que ti podes ter, non? Rodearte dos mellores, das mellores, para poder levar a cabo un proxecto. Niso sí que me medín ben, non? Cando me ofreceron dixen, non, creo que hai moitas cousas que non sei, pero sí creo que son capaz de buscar a xente adecuada para esta viaxe. Tiña esta historia na cabeza dende hai moitísimo tempo, apetecíame contala, pero o certo é que como non me miraba como directora, bueno, era unha cousa que estaba aí, aí as deixando e tal, ata que te araña un pouco por dentro, quere saír de algunha maneira. Bueno, lanceime. O momento no que decidín poñerme detrás dunha cámara foi. Foi cando eu bailaba en Vigo, que foi cando estudaba bacharelato, en 2010. E decateime de que cando estaba cos meus compañeiros bailaríns nos escenarios, eu sempre intentaba ver as cousas dende fora, e ver os corpos dende fora, os movementos dende fora. E comprei unha cámara e comezamos a facer sesións e gravacións cos meus compañeiros. Decidín meterme en audiovisuais precisamente porque me gustaba escribir, construir as miñas historias e pouco a pouco ao largo da carreira pois fomos facendo prácticas e probas e pasei por diferentes postos e fun vendo pois que me interesaba especialmente a dirección porque me gusta traballar en equipo e falar cos equipos, conseguir que o resto da xente construa un pouco o universo que eu quero construir. Diante da cámara sí que nunca quixen estar, o sea, non me atopaba cómoda, entón sempre vin que o meu lugar era detrás, que ademais me parece como que moves moito máis os hilos e ves moito máis todo o que está a ocorrer que diante da cámara, que me parece que estás como moito máis coutada. E entón, bueno, é unha paixón que tiven dende sempre, o que pasa é que non me vía como directora. Pois é unha decisión moi tardía no meu caso. Eu levo toda a vida vinculada á creación, ao audiovisual, fun fotógrafa, traballei de guionista, bueno, como que toda a vida estuve vinculada con este mundo, e son docente audiovisual desde hai moitos anos, pero de dirixir, pois como que non se me ocorrera nunca, non, quero dicir, nin sequera o contemplara. Eu desde nena pois quería ser escritora, por exemplo, si, sempre quixen contar historias, pero simplemente pois o de dirixir como que me quedaba moi lonxe. Cando rematei a carreira fixen un intento por atopar eses nomes non femininos. Todavía continúo, por suposto, porque é un proceso longo, é un proceso de pesquisa pero, por exemplo, cheguei a lugares a mulleres como Carla Simón, coa súa película maravillosa, e claro, quizáis ela é un bo exemplo, porque agora non está na sombra. Directoras é un pouco máis difícil de atopar referentes de directoras, aínda que pouco a pouco se van descubrindo pioneiras e directoras do cine que levaban tempo escondidas. Pero sobre todo ao final, pois ata agora o que máis hai son directores que puideron traballar e tiveron a posibilidade de desarrollar os seus proxectos. Lóxicamente coñeces as directoras mulleres, pero tamén é verdade que coñecía mulleres directoras en cinema, e no audiovisual non tanto. Era todo novo, no? Aquí, en Galicia. Eu empecé a dirixir creo que foi no 2004, a ficción. A primeira serie de ficción na televisión de Galicia creo que é do 95, no? Empezamos con a familia Pita, Pratos Combinados, Mareas, etcétera. Entón, era todo bastante recente. Desde logo en Galicia non había. Sí, claro, había en Madrid, no? Pero tampouco para a ficción televisiva había tantas mulleres directoras, non hai hoxe? Hai unha forza moi grande nese sentido con respecto ao xénero masculino, con respecto ao femenino, non? Que están, que volvemos a falar das xeracións, que as xeracións que están son moi fortes, están aí estarán ata que non poidan máis co corpo, supoño. Entón, eu traballei con Lucía Catoira, fun a súa auxiliar de cámara en varios proxectos, ela é un claro exemplo de que as mulleres poden facer unha dirección de fotografía, poden facer calquera cousa, solamente hai que deixalas facer. É complicado para unha muller abrirse paso nesos ámbitos todavía, porque sí que hai un ambiente como moi masculino, moi bueno, donde se dá por suposto que a muller non sabe ou non lle gusta ou non entende ou non, e hai que estar como todo o rato demostrando, eso moi cansado. Eu veño da escrita, polo tanto, o facer os propios guións e o pensar a posta en escea como parte da dirección non podía facer outra cousa. Tamén fago a produción das miñas pelis, polo tanto, e a produción sí que é algo moi vencellado ao xénero, non? Hai moitas mulleres produtoras, moitas mulleres montadoras. Nos oficios do cinema Está moi marcado o xénero, non? Os rodaxes son moi xerárquicos, son moi militares, non? Entón hai pois como director que entra pegando voces e tal, non sei que. E claro, un estilo que a min me resulta moi violento, porque non é a miña maneira de relacionarme, non? Entón, bueno, pois decateime de que de algunha maneira tiña que pegar un golpe na mesa e adoptar, aínda que fora temporalmente, ese estilo masculino para deixar ver ou deixar claro, sí que sei o que estou facendo, sí que mando, pero este é o meu estilo de relacionarme e tampouco vou mudar. Non, pero seguramente porque cando empezo a dirixir xa son maior, pa entendermonos. Xa non lle debo nada a ninguén, a nivel profesional, refírome. Teño o meu camiño feito na universidade, como investigadora, como escritora, como persoa da cultura, como persoa, como activista, e polo tanto nunca escoitei nada diante. E as cousas que se digan atrás non me preocuparon tampouco en absoluto. No. Pero estou segura que dixeron. Non unha, senón moitas veces, incluso mulleres. Non me cabe duda de que nalgúns momentos da miña vida seguramente se dixeron cousas, porque cando unha muller é realizadora, penso que tes que de algunha forma demostrar que non solamente eres unha persoa capacitada, técnicamente apta, é dicir, tes que demostrar continuamente que non eres unha rubita simpática que está tentando facer algo que non sabe nin ben que é. Non lle prestaba moita atención aos comentarios. Seguramente o problema máis grande foi cando deixei de dirixir e cando prescindiron de min, non? Aí sí que puiden ter, por ser consciente de que había diferenzas. Como directora nunca sufrín bueno, ningún trato discriminatorio. Se ben é certo que como directora eu teño moi poquísimo, moi pouca experiencia, non? Pouco traballo detrás. Como técnica, que é algo no que levo moitísimos máis anos, si algunha vez escoitas cousas como que non vas a poder, que iso non é traballo de mulleres, espera que xa te axudo. Eres a primeira muller, a ver si podes, e entón sí que iso. Pois ahora te vas a enterar. Non creo que ningunha muller teña que estar permanentemente defendéndose. Sí, os espazos de traballo e de creación deben ser espazos en positivo, fermosos, sagrados. No meu caso se xunta ser muller con ser moi nova. E entonces pois vas a sitios a localizar ou sí, sobre todo localizando, no? Porque cando máis te moves buscando espazos para a película ou así, sí que nos pasaba que non nos tomasen en serio, que fose como, sí, bueno, mira esto, tal, que estades facendo un corto para a universidade, e como, no. E claro, aí sí que sintes como un menosprecio ao que ti estás facendo, unha falta de consideración co que ti estás facendo, e súmase nese caso as dúas cousas, a xuventude e ser muller, que na sociedade hoxe en día son dous hándicaps. Nalgún momento un rapaz dirixe unha curta. Pode que non lle vaia ben, como é posible que nos pase as primeiras veces a todos e a todas, dáselle outra oportunidade e incluso outra máis. Cando unha muller fai o seu primeiro traballo e non é o que se agarda que sexa, pois ten máis dificultades para facer un segundo. Que de repente empezan a falarlle ao teu compañeiro en vez de a ti. E dis, pero mira, é que o proxecto é meu, é que escribino eu, se queres falar do guión ou da dirección, fálame a min. Teito de cristal é unha fermosa metáfora deso que temos aí, que aquí arriba, que parece que non existe porque é transparente e permite ver o ceo e permite seguir mirando, pero que ao mesmo tempo é duro, máis que de cristal debería ser de diamante, non? Porque non conseguimos rompelo. En todos os postos, a medida que ascendes e que os traballos requiren máis orzamento, máis responsabilidade, pois atopámonos con eso que chamamos o teito de cristal, que, bueno, solamente se pode romper tomando conciencia, implicando as institucións e de algunha forma uníndonos para alzar as nosas voces e retomar esa voz que a propia historia nos ten robado, no? Son relacións de poder. E mentres estemos nunhas sociedades que a hexemonía está orientada ao rol social que se lle dá ao varón, Pois obviamente o xénero funciona con teito de cristal, visíbel e invisíbel, ás veces máis visíbel, ahora fíxose máis visíbel tamén co 8M, pero sabémolo perfectamente e iso é o que temos que rachar, non? É unha forma de dicir que por moito que loitemos, por moito que intentemos, hai un momento onde paramos. Seguramente somos nós mesmas as que nalgunha medida, e non quero nunca victimizarnos, no? O sea, e culpabilizarnos de algo que acontece porque a sociedade fai que aconteza, non nos atrevemos a seguir. E eu creo que, sobre todo en mulleres da miña xeneración e máis maiores, a falta de referentes. O sea, ti chegas a un punto e dices, pero isto pode ser, eu podo facer iso, se non teño en quen mirarme, no? Entón ese teito está aí constante, permanentemente. Penso que algo está cambiando para ben, e que non queda moito tempo para que comecen a romperse os teitos de cristal e as barreras que durante tantísimos anos tiñamos impostas. Eu moitas veces en moitos postos que tive me dixeron que era a primeira muller, en moitos. Entón, tes que estar facendo o doble de esforzo. Se ese teito cho quitan, claro, de repente te disparas. Calquera cousa que se tente lograr en audiovisual en outro ámbito conseguirase mediante redes de apoio. Penso que é importante que as mulleres tezamos redes, nos comuniquemos, nos unamos, porque como outros colectivos, é dicir, para cambiar as cousas hai que facerse visible, hai que tomar conciencia. É no colectivo, no grupo, no que de algunha forma alcanzamos a forza suficiente para alzar as nosas voces. Mais alá do cinema, porque o cinema é a vida, se tece unha amizade no que estando como estamos na mesma órbita, traballando e afrontando as mismas penurias e a mesma precariedade, a mesma loita por defender un discurso propio, pois é interesante saber que tes na túa contorna xeográfica tantas mulleres facendo o mesmo que a ti. Claro que penso que é necesario organizarse, axudarse, tecer redes, prestarse equipos, falar, de algunha forma facer cousas xuntas, crear, pedir consello. Todas estas redes ao final sirven de apoio para que a resistencia sea máis levadera. Penso que case todo o que facemos ten unha responsabilidade cultural, política, pois dende o que lemos ou o que non lemos, ao que decidimos mirar na tele ou non mirar, ou, bueno, calquera cousa, en realidade, o que compramos ou non compramos. Así que imagínate ata que punto penso que o que producimos para que se vexa ten responsabilidade, penso que a ten toda, didáctica, cultural, política. Penso que ás veces esquezo e ás veces non estou á altura do que me gustaría tamén, non? E ás veces o sistema de produción televisivo, sobre todo que é no que eu máis traballei, pon moitos límites e dependes da produción e dos recursos, dos cartos, máis que limitan as ideas. Sí que é unha responsabilidade, sí. Sí que, bueno, dis, bueno, se podo axudar a allanarlle o camino ás outras, pois mira, mellor. Como outras me allanaron a min. Xa para rematar, poderías escoller unha palabra para ti que defina unha palabra que digas con esto combatimos esa falta de visibilidade, non? Igual é moi <laughs> rara pregunta, non? Algo que para ti. É necesario que o 50% da sociedade que está conformada por mulleres teñan voz, teñan ollada, teñan discurso, no? Teñan palabra. Repetímolos permanentemente porque é necesario que o 50% da poboación este. presente á hora de construír unha sociedade máis xusta, máis igualitaria, un mundo mellor. O cine feito por mulleres é verdade que traballa sobre todo con estes materiais que ocultaron as mulleres, tamén porque eu entendo o cine como pasar por un tipo de experiencia e esa experiencia previa que che fai pasar polo cine ten que ver co teu propio xénero e co rol que che foi asignado e coa resistencia a ese rol ou coa creba, coa determinada norma que envolta ese rol. Pero tamén entendo que as transformacións danse e aí neste momento moitas persoas que son feministas e que ven cinema de mulleres e que non teñen que preocuparse se están feito para mulleres. O que é verdade é que cando fas dende unha posición de xénero os teus films sí que queres que o vexan as mulleres. Para mí non hai un cine feito por mulleres como que se poida encasillar ou como que poida ser un género cine feito por mulleres, que vaya a ser unha cousa concreta, porque pues, mulleres somos a mitad da población e vamos a facer cada unha unha película diferente totalmente, de distintos xéneros. Cando empecé a dirixir, escollín conscientemente, aparte pensei, no? Esto sí que foi unha decisión meditada, encamiñarme cara, pois, ciencia ficción, e cine de xénero, o sea, fundamentalmente ciencia ficción, pero tamén, por exemplo, Mouras é unha curta de fantasía, non? E tamén me interesa o terror, por exemplo, que son xéneros nos que, por exemplo, en España non hai directoras, e no mundo hai poucas, hai bastantes poucas. De terror hai cada vez máis, houbo un boom nos últimos 10 anos de directoras de terror moi boas, ademais. En ciencia ficción prácticamente non hai, hai pouquísimas. Bueno, a mí apetecíame meterme nestes xéneros que non son como típicamente femininos, precisamente porque despois vas a Sitges, por exemplo, e hai mogollón de tías de público. As mulleres fan todo tipo de cine. Unha cousa é certa é que normalmente producimos traballos ou nos producen traballos de menor presuposto. Isto fai que ás veces se nos relacione con traballos máis documentais ou máis intimistas, máis de pequenos equipos de traballo. As películas de acción, os westerns, o cine de terror, os xéneros, as comedias e que todo en xeral, non hai un oco para a dirección a dirección por parte dunha muller. Entón o que ocorre é que as mulleres fan cine, o cine que se lles deixa, que é o cine persoal. As mulleres que facemos cinema non vamos a tratar as propias mulleres como mercancía de consumo, nin como reclamo sexual, é dicir que hai unha intención por dignificar os nosos roles, pero que as temáticas do cinema que fan as mulleres sexan para mulleres, no, a realidade nos demostra que non é así. Teño decenas de amigas cineastas que fan cinema, cinema das marxes, cinema experimental. En ningún caso é un cinema que solamente interesa ás mulleres. Creo que aporta moito que as mulleres cheguemos a contar as nosas historias porque son puntos de vista diferentes que non se están vendo representadas, formas de ver o mundo diferentes. Pero non creo que haxa como unha forma de ver o mundo universal das mulleres e unha sensibilidade femenina concreta que todas compartamos como mulleres que sea idéntica. No, o sea, creo que cada unha como persoa individual vai a ter a súa linguaxe, vai a ter os seus mecanismos, vai a ter a súa historia, o seu punto de vista. O cine de mulleres é cine universal. O bo cine feito por mulleres é cine para todos e para todas. O cine bo feito por homes será para todos e para todas. O sea, e estou segura que a alguén se lle ocorreu unha frase xenial como esa para limitarnos e para apartarnos e para impedirnos estar nos mesmos espazos e ocupar os espazos que nos pertencen. Sempre que te enfrentas a un texto, a un novo traballo, a un proxecto, traballas con unha intención, con un punto de vista e intentas que o teu mundo personal se vexa aí transmitido, e eu sí que lle dedico tempo a esto, a conseguir que todo o que hai en esa peza audiovisual, en esa película, Forme parte de min, me represente, fale do que eu quero falar. Cualquier obxecto cultural é un operador, non é só un resultado dun traballo, senón que intervén na sociedade ao que vai dirixido ou naquelas as que teñen acceso a el. Neste caso a ver determinados films, sempre interfire, aínda que só sexa despois nas opcións estéticas, en plantexarte que che gusta, que non che gusta, aínda que sexa só como que se chama entretemento. Non estou segura de que sexa unha declaración de nada, e menos unha declaración firme. Quizáis por atoparse, por facer cinema pequeno, cinema autoral, con poucos recursos, cinema en definitiva da resistencia, quizáis estou defendendo ou situándome nun espazo. A miña obra ten unha intención persoal e de pesquisa do meu. Non sei se é unha declaración de intencións como tal, pero sí que é unha declaración de amor. A sociedade ten que reflexionar e ten que tomar conciencia desta problemática. As mulleres estamos esquecidas ata fai ben pouco da propia historia e é preciso facernos, visibilizarnos. Os datos están aí e as mulleres en algúns ámbitos non están. Dende o 8 de marzo vemos que ademais tamén no cinema estáse a dar unha volta de torca á revolución feminista, é dicir, as mulleres estamos reclamando un espacio para ser escoitadas. Hai certos postos que están condicionados e están masculinizados, igual que outros están feminizados, pero que casualidade que os que están feminizados son aqueles que están máis relacionados cos cuidados, coas estéticas, como pode ser vestiario, maquillaxe, etcétera, no? E os masculinizados son os que están nos postos de máis poder e de toma de decisións. En España e polo mundo ves que os presupostos que manexan elas sempre son moito máis pequenos que os que manexan eles. E claro, as pelis feitas por mulleres non chegan aos Oscars, nin chegan a tal, porque ao final é evidente, non, que si tes un presuposto non só para rodar a peli, para distribuíla, para promocionala, para movela, é o que lle vai dar esa visibilidade. O sistema patriarcal durante tantos séculos está aí, non o podemos esquecer e estamos loitando e estamos facendo o posible para que as cousas cambien. Nas escolas, nas universidades, en Belas Artes ou en comunicación audiovisual hai un altísimo porcentaxe de mulleres estudiando, pero logo a realidade nos confirma que na feria de arte español por excelencia Arco, pois resulta que o porcentaxe de mulleres é ridículo expoñendo. Que mulleres dirixindo películas a nivel nacional estamos falando dun 7%. Na carreira botei en falta referentes femeninos en todos os aspectos, non somente a nivel a teoría que nos dan, senón tamén a nivel o profesorado. As mulleres que dan as prácticas, por exemplo. Cantas mulleres hai que son as que tiran da práctica e non as que se quedan coa teoría. Son poucas as que lograron chegar aos libros de texto, digamos, e logo cando empezas a descubrir que hai realmente outras creadoras, outras escritoras, bueno, o cabreo é moi grande porque realmente hai moitas mulleres que traballaron realmente hai anos e que tiñan traballos que eran dunha gran calidade, que chegaron a distribuírse, que funcionaban, en xeral na arte, falo, pero que logo non chegaron aos estudiosos, non pasaron aos libros de texto e polo tanto non chegan como referentes para as rapazas que empezamos a estudiar. Con respecto ás referentes, sí, eu non coñecía xa, por exemplo, a nivel Galicia, non nos falaron de mulleres en ningún aspecto, nin guionistas, nin directoras, nin con respecto á animación, e se falou foi moi por enriba. Entón quizáis está aí o non sei se dicir o problema, pero o lugar onde atopar a solución quizáis sexa buscar dentro dos temarios das asignaturas, non oco, porque oco. Quero dicir, que non, que dicir oco é como dicir imos facerlles un favor, non?, para introducilas, senón dar cabida e igualar os referentes femininos dos referentes masculinos, pero para iso é necesario unha investigación, é necesario que o profesorado estude, porque ao mellor o profesorado non sabe. Xa están cambiando cousas. Por un lado hai que cambiar a nivel educativo, como se educa ás rapazas, que sexan conscientes desde o primeiro minuto de que son libres de desarrollar as súas capacidades na dirección que elas desexen, que poden chegar a facer cousas, educalas na igualdade desde o principio e non construir ese tellado de cristal que impide moitas veces a unha mesma visualizarse en postos de poder, que ese como un dos primeiros das primeiras barreiras que unha ten que superar, no? Ser unha mesma capaz de visualizarse e de querer chegar a dirixir, a estar en postos de poder e tal. E para min aí é moi importante a educación e construir discursos. Claro, a educación non é solo na casa, nin es ni siquiera solo nas escolas. Creo que é un tema cultural moi importante, moi difícil, que probablemente é o máis complicado, que é como se nos educa, non? E as mulleres se nos educa para, bueno, digamos, como con máis prudencia, non? Para meter menos a pata, para equivocarnos menos, para sacar menos o pé fora do sitio que corresponde, non? A educación é o audiovisual, a educación son os libros, a educación é a televisión, a sociedade. Entonces hai que construir discursos para que os nenos e nenas do futuro estén educados na igualdade. Eu vexo moitas veces cos meus alumnos e alumnas, non? Que cando pregunto quen fai isto? Bueno, pois os rapaces sacan máis peito, non? En plan de, igual non, bueno, pois non saben ou non o teñen tan claro, pero digamos que se atreven, son máis osados, non? E as rapazas, e creo que isto sí que é un tema cultural, non? É un tema educativo, pois son máis prudentes, non? Entón esta prudencia, claro, moitas veces fai que, bueno, pois, que te botes para atrás, non? Entonces moitas veces é verdade que somos nós mesmas as que, carai, non? Unha peli de moita pasta, si o fago mal, si, bueno, pois creo que aí efectivamente sí que temos que cambiar os códigos culturais, e sacar peito e dicir, non, eu vou tamén, sabes? E si, bueno, si me la pego, me la pegué, pero polo menos, bueno, pois igual que lles pasa a eles. Creo que hai que cumprir unha lei que está para algo. Sí. Si esa lei fose punitiva, a xente cumpriría. Pero como non ten consecuencias económicas non cumprila, pois pasámola por alto. Institucionalmente, pois tamén apoiar que xa se empeza a facer, xa se está facendo, o cine feito por mulleres. E por último, na distribución, nos festivais, que tamén xa se empeza a facer, apoiar tamén que exista unha preocupación por ter unha programación paritaria na que haxa discursos femeninos e masculinos de xeito igual e que poidan chegar tamén á distribución as películas de mulleres. Polo de agora, temos unha lei que non se cumpre. Se se cumprira, seguramente poderíamos conseguir que as mulleres, houbese máis mulleres directoras, directoras de fotografía, máis mulleres nos postos de arriba, nos postos de organizativos, nos postos de mando, nos postos de responsabilidade. Unha vez que esas políticas estén, bueno, pois entonces veremos si efectivamente o cine que facemos as mulleres interesa tanto como o dos homes, si somos mellores ou peores, ou iguais, ou como é o normal, que non hai que pensar moito para pensalo, non? Pois seremos iguais, quero dicir, pois unhas moi boas, unhas moi malas, boas a ratos, malas a ratos, igual que eles. A ollada das directoras muda na mesma medida que mudan as olladas das mulleres nunha sociedade que está cambiando permanentemente e que está máis concienciada, máis comprometida, máis solidaria, por dicirlo de algún xeito, non? Entón, as miradas mudan en función do que te rodea, da vida que vives, da sociedade que habitas, non? Entón, as mulleres que contan hoxe historias, as mulleres que podemos contar hoxe historias, estamos nunha sociedade diferente e, polo tanto, a mirada muda en función de eso que contamos. Ao final, solo queremos contar historias, non? A min influenciáronme moitas persoas pola súa maneira diferente de ver as cousas. Entón, eu non sei se miro dunha forma diferente ao resto, pero cando realizo as miñas pezas busco falar dende un punto que non vexo noutros lugares, que é o meu. Obviamente, o meu é persoal e por ser persoal cada mirada creo que é distinta. Todas as mulleres terán as mesmas oportunidades, teñen que ter as mesmas oportunidades de ser, de estar presentes que os homes, nada máis. E ademais, nós, claro, que temos unha mirada, unha ollada diferente sobre o mundo. Lóxico, non? Nós respiramos, vivimos, pensamos, sentimos de outra forma. Queremos ter igualdade de oportunidades. Sabemos perfectamente que non somos iguais. Postúlase a sensibilidade como un rasgo puramente feminino. A min non me importa porque penso que é sumamente importante neste momento de cambio ademais que estamos vivindo. Sensibilidade, o coidado, a empatía. Defendo completamente porque é algo que os propios filósofos máis contemporáneos que a min me interesan, como Jacques Rancière, están defendendo esta componente como algo absolutamente humana, <laughs> quer dicir que se prescindes dela tamén tolleitas en ti mesma unha posibilidade que nos define, non? E que está entrando tamén no universo masculino, obviamente. Se usan para limitarnos e para dicir que sensible pode ser sinónimo de sensibilero, romanticón, non sei o que queren dicir con iso. A mí se alguén me di que eu son sensible ou que unha persoa é sensible, paréceme maravilloso, non? Gústame a xente sensible. Ao mellor non son sensible, pero ao mellor son brava, son dura, e son enerxética. Me din, pero non fagas un thriller por adecuarte aos parámetros ou non o fagas como masculino. No, no, eu quero facer un thriller. Eu quero facer un thriller. E que pasa? Que non podemos as mulleres. As mulleres non podemos narrar de xeito seco, duro, porque a min é como me gusta. Creo que o problema está na cabeza da xente que di as cousas, non? O sea, que dice, se alguén di sensible para insultarme, pois é que esa persoa ten un problema. Non o teño eu, teno ela. Sí. Entón, que, bueno, que digan sensible e que ademais dese digan todo o demais que teñan que dicir de cada película, de cada muller que vexan, porque estou absolutamente segura que todas e cada unha das películas das mulleres, ademais de sensibles, son moitas máis cousas. O que fai falta é unha boa revolución da sensibilidade, pero por parte de homes, de mulleres, de quen queira coller unha cámara e contar unha historia. Entón, por eso é preciso que as mulleres revisemos a nosa propia historia para non alienarnos, recoñecernos nese espello e que esa mirada non nos produza unha distancia, senón un grato recoñecemento. Este es el Colegio Alba. En él estudié desde los 3 hasta los 15 años, por lo que muchas han sido las cosas que me han pasado entre sus paredes. Clases, actividades extraescolares, excursiones, viajes, fiestas de fin de curso, compañeros, amigos. Todo ello me ha influido en mayor o menor medida para convertirme en quien soy hoy. Allá por el año 2007 mis padres me regalaron una videocámara de cinta, con la que grabé mis viajes a Londres. If you want to go to Greenwich, stay on board, do not move. If you want to go back directly to Westminster and Waterloo, a los Sanfermines, en un barco por la ría. o en un crucero por el Atlántico. A veces también me daba por grabar partidos en los que jugaban mi padre o mi hermano. En este, por ejemplo, vemos a mi hermano Alberto jugando una final de copa que acabaron perdiendo. Otro de mis pasatiempos era grabarme tocando la guitarra. No demasiado bien, todo sea dicho. La mayor parte de las veces estaba yo solo, pero también hay algún intento de dúo o de banda. Pero, sin duda, lo que más hice fue grabar películas caseras con mis amigos. Horas y horas de material inconexo y sin sentido, con guiones escritos sobre la marcha y actuaciones que rozan la pena de cárcel. Eres tú, yo soy el Zorra. Pero nos lo pasábamos bien, que es lo importante. No solo mis amigos salían en ellas, también mi tía. Jo, ¿cuánto tiempo hace que no sé nada de Alberto? Voy a llamarlo. Mi hermano. Algunos de sus amigos. Debe ser el manuscrito. Bueno, me lo quedaré. ¡Te voy a mandar al infierno! Y hasta mi primo pequeño, que pasaba por allí. Y evidentemente yo también aparecía. Ring, ring. Suena el teléfono. La calculadora. Esta cámara me acompañó hasta mis años de universidad. Cuando estudiaba comunicación audiovisual, grabé con ella algunos ejercicios para clase e incluso un cortometraje. De nuevo, mi hermano y mis amigos ejercían como actores. Fue en esos años cuando me pasé a la cámara réflex, y con ella grabé algunos conciertos, videoclips bodas y hasta un documental titulado Cuna de Músicos, con el que conseguí mi mayor logro hasta la fecha: salir en la TVG. Creo que a mirada que nos facemos e os entrevistados fan da movida, creo que é bastante crítica, bastante realista, non está nada idealizada. Incluso se di no documental que a movida a ver. Pues bien, quizás todo esto no hubiera ocurrido si no se llegan a cruzar en mi camino una saga de películas tituladas The Dead. Bueno, yo creo que es una película que hicieron unos niños que eran muy inocentes y eran muy buenos amigos, que tenían mucha imaginación, y que quisieron divertirse. Y era, pues, algo que se nos ocurrió, la imaginación no tiene límites, y que, pues, un día éramos cantantes, otro día éramos jugadores de fútbol, y un día nos dio por ser actores y directores y siguió, y nos gustó la experiencia. Es así como una peli de terror bastante cutre, pero sería de una aparición en una casa y de escapar de ella, básicamente. Y no me acuerdo cómo fue que llegamos a la conclusión de hacer algo en relación con la muerte. Seguramente yo dije algo porque estas temáticas siempre me han gustado, ¿no? Entonces, nada, evidentemente yo iba a ser la muerte, porque ponía voces muy raras cuando era pequeño. La acabo de ver otra vez después de 15 años y he de decir que aún no tengo yo muy claro de qué va. Pablo Villalobos, también conocido como Villa, es el creador de la saga. Llegó al colegio Alba en primero de primaria y no tardó en revolucionar la clase con sus ideas de vanguardia como esta. Recuerdo que al llegar me regaló una foto de Legolas que todavía guardo. Actualmente vive en Cuba, donde sigue trabajando en su carrera cinematográfica. No nos veíamos desde hacía 8 años. Yago Álvarez es uno de mis mejores amigos de toda la vida. Aunque tiene dicho que desearía volver al pasado para machacar al que tuvo la idea de hacer la película, que por cierto fue él mismo, no dudó ni un segundo en participar en este documental. Actualmente vive y trabaja en Múnich, intentando huir de los fantasmas del pasado. Como veis, no lo ha conseguido. Javier Varela fue mi mejor amigo durante la infancia, hasta que en tercero de la ESO se cambió de colegio y perdimos el contacto. Fuimos juntos a futbito, a pintura e incluso a catequesis. No fueron pocas las tardes que pasamos viciando al GTA en su casa o jugando al fútbol en el cole de mi madre. Javi continúa viviendo en Vigo, bastante cerca de mi casa. Primero no sé por qué le pusimos el título en inglés, que es un detalle que nadie piensa, pero claro, se lo pusimos en inglés porque las películas de miedo que veíamos eran en habla americana, ¿no? Y sonaba como más profesional, supongo. Claro, con 9 años, pues nuestro nivel de inglés era el que era. Le preguntamos, Yago, ¿cómo se escribe la muerte en inglés, no? Y él decía, yo creo que es the death, o the death, ¿no? The death. Que yo, vale, yo creo que había dicho yo, sí, es the death o algo así. Y lo escribió, entonces a nadie le concordaba, y de hecho creo que Yago lo buscó en el diccionario y no aparecía, o sea que no sabíamos buscarlo. Entonces, nada, se quedó así. Unos decían que se escribía de una forma, otros de otra, y yo decía, va, escribidlo como queráis, que al final me daba igual. O sea, fue culpa de Yago. Sí, no, Yago fue el culpable total de todos los males. Creo que fue sobre 2004, 2005, estábamos sobre cuarto de primaria, más o menos, quinto. Javi y Yago y yo teníamos una canción en la clase que era muy graciosa, no la voy a hacer ahora. Es cierto, puede ser, sí, no recordaba, pero es cierto, es verdad. Siempre hacíamos canciones haciendo el imbécil y así, pero sí. Y un día pues quedamos para grabar un videoclip de esas canciones. Esto empezó como un videoclip de esas canciones. Y lo que no me acuerdo es por la razón por la cual no grabamos este videoclip. Y entonces de repente Yago dice, bueno, ¿y si hacemos una peli? Y yo me acuerdo que mi cabeza hizo ¡tin! Y se me alumbró una bombilla aquí al lado. Entonces pues dije, ¿por qué no grabar nosotros una peli de miedo? Y así surgió la tontería. ¿Por qué respiras así, Yago, tío? Y aquí Yago respiraba así como... Le decía, tienes que tener como ambiente de miedo. Yago como actor, pues muy protagonista como siempre en esa época, pero bueno, hombre, siempre fue muy gracioso, siempre le gustó hacer de todo, se lo tomaba muy en serio siempre, todo se lo tomaba muy en serio y lo hacía bien, todo lo hacía bien el tío. Qué raro. Casi. Joder, me ha matado ya. Que es imposible. Bueno, ya, a ver, intercambiamos plazas mejor, es que ya está muy malísimo. A ver. Mira, yo tengo que ir a coger. Ah, ¿trajiste el tuyo? Y lo mejor es que eso es lo que hacíamos cuando éramos pequeños, jugar a eso e intercambiar cartas, ¿no? Te cambio a este por este. Seguramente lo que estuviese haciendo sería cogerle los buenos y dejarle la mierda para él, a Casquero o cosas así, y yo cogerme a Ronaldinho o cosas así, seguro. Sí, luego, pues sí, porque esos eran los míos y luego no sé cuántos me quitaban y todo eso, era terrible. ¡Ostras! ¡Qué tarde es! Yo no tendría que... Bueno, chicos, me voy a dormir a casa de una amiga. Os dejo aquí en esta casa para vosotros solos. Vale. Vale. Bueno, pasarla bien. Chao. Chao. Adiós. Imagínate que mi madre estaba esperando ahí 5 minutos antes para salir. Nosotros. Ya, guay. Venga, Javi, vamos a comer algo. Vale. Ahí estoy yo de cámara grabando el reflejo de la ventana. Sí, vamos a la leche. Mi frase favorita de la saga, y está muy infravalorada, creo, es la de cuando, no sé si es en la primera o en la segunda, que nos está grabando Pablo a Javi y a mí, y quiere que salgamos del salón. ¿Qué pasa? ¿Es una broma? ¿Qué pasa? Nosotros no salimos por alguna razón, nos habíamos olvidado el guión, el guión tan elaborado que teníamos, y Y se ve la mano de Pablo haciendo así en la cámara y se escucha un ¡veniros pa acá! Esto es una quemadura, ¿no? ¿Qué pasa? Javi, qué miedo. ¿Quién está ahí? Venid pa acá. Mi escena favorita es yo diría que es la que estamos peleando en el pasillo, que yo no puedo parar, que se me escucha reírme todo el rato y porque creo que la habíamos repetido como 5 o 6 veces y yo no podía parar de reír, o sea, era imposible. Javi, bueno, es muy gracioso, a mí me hace mucha gracia Javi. Y Villa me reñía, me decía, tío, no te rías tanto, no sé qué, tal, que es de miedo. Pero era incapaz, era incapaz. ¡Ay! ¿Qué era eso? No sé. Tenemos que salir a ver si... Javi como actor marcó una época. Para mí Javi fue uno de los talentos perdidos de esta generación. Es decir, Javi estaba ahí pasándoselo grande, le daba igual que le persiguiese la muerte, le daba igual que su vida corriese peligro, Javi lo que quería era... Bueno, Javi se estaba partiendo la raja todo el rato. A Javi le están persiguiendo y se parte el culo. ¡Rápido, coge el cuchillo! ¡Toma, llévalo, llévalo! ¡Rápido! Y la verdad es que en vez de terror, pues para mí era bastante de comedia. Mis escenas favoritas son las peleas estas que tenemos al final, pues de Yago contra la muerte y Javi riéndose y cayéndose al suelo y mi madre gritando ¡Pablo! Para que bajáramos el sonido de los pasos, ¿no? Porque molestábamos a los vecinos. Eso era de noche ya y mi madre estaba súper enojada. Y yo no ayudaba, ¿sabes? A mí me daba igual. Cogía el cuchillo, ¿no? Mira. Y se remataba. A mí me hace mucha gracia Javi porque a Javi le decíamos, Javi, tienes que decir esta frase. Pero Javi la decía así como si estuviera leyendo. ¿Qué habrá detrás de esa puerta? La mejor frase es ¿qué habrá detrás de esa puerta? O sea, Javi no le metía expresión. Javi decía, ¿qué habrá detrás de esa puerta? ¿Qué es eso? ¿Qué hay? ¿Qué habrá detrás de esa puerta? O es lo de siempre. Uf, Dios mío. Es lo de siempre. Son cosas que como éramos pequeños y con la voz que me salía y así, pues ahora me hace muchísima gracia verlo, la verdad. Le decíamos la frase y entonces Javi lo que hacía era relajarse y decía la frase y ya. O sea, no le ponía ningún tipo de pasión. A ver, mi escena favorita de The Dead... A ver, obviamente, aunque me resulte muy vergonzoso verla, pues el famoso tengo frío... Frío. Uf, qué frío hace. Ah, frío. Ah, La vela resulta realmente muy vergonzosas. No hay nada de luz. ¿Qué pasa aquí? La vela se ha apagado, mira. Se ha apagado la vela. La vela, Dios mío. Espero que no se apague. No, ya. ¡Ay! ¡Oh! ¡Se ha apagado! Son muy buenas porque son muy graciosas, las ves con perspectiva ahora y realmente son realmente patéticas. Me gusta obviamente mucho la que tengo aquí grabada en esta casa, que es la de Death 4, que me caigo de espaldas y Pablo, más recuerdo que Pablo me decía, tú ahora te caes para atrás y haz como que te haces daño. Me tiré para atrás y justamente me caí sobre el cuchillo este de plástico que teníamos. Entonces, pues, realmente me hice mucho daño, porque me lo clavé en todo el trasero. Entonces, pues, se nota en la escena el primer grito que fue fingido y el segundo que realmente es un llanto de dolor. Y nada, y esa escena después, además le tiro el cuchillo, que además me dice Pablo, tira el cuchillo para un lado, pero ten cuidado porque, claro, él estaba grabando con la cámara. Ese plano está genial. Es increíble. Y realmente lo tiré y me pasé a 10 centímetros de la cámara, o sea, podía haberle, no sé, podíamos habernos cargado la cámara en esa escena y quedó realmente bien. Yo creo que es una película muy espontánea. Eso es a mí lo que más me llama la atención. Creo que es una película muy inocente. Primero porque éramos niños, pero me llama la atención, por ejemplo, el plano en el que está debajo de la cámara Yago y hace un paneo y yo voy caminando, poniendo los pasos, ¿no? Y yo estoy en otro lado de la habitación con otros zapatos, golpeando el suelo para aumentar ese sonido, para que dé más miedo. Son planos que hemos visto, que, bueno, que había, teníamos en nuestra cabeza de ver películas de miedo, ¿no? El plano del final de la primera película que yo hago así con la mano, como que voy a volver a revivir. No sé, la manera de mover la cámara me parece muy interesante, creo que resolvíamos cosas pues bastante bien, evidentemente no teníamos ni recursos, ni información, ni nada de eso, eso es lo bonito que tiene esta película. ¿Qué es eso? Tiene manos de sangre. Tiene manos de sangre. Qué cutre, tío. Y yo me puse en un plano que voy yo caminando así, que creo que Javi dice que tiene sangre en las manos, no se ve en el plano, porque estas cámaras antiguas de casete, tú le apretabas una palanquita y de noche podías ver. Entonces no sé por qué yo siempre lo tenía encendido, entonces claro, eso te apagaba las tonalidades del color, y porque son infrarrojos, y entonces pues claro, nunca se me vio la sangre. Y me había llenado las manos de sangre. De hecho, cuando voy a tocar la puerta, que la voy a abrir, la toco así porque no quería manchar mi dibujo que había en la pared, y después la toco así. Y yo aquí esta escena me partía el culo, me acuerdo, tío. ¿Y qué tiene el suelo? Villa era el sí, él realmente era fue el creador de toda la, yo creo, de toda la trama. Él, no sé, siempre tuvo esa mente. Si ya de pequeños todos éramos imaginativos, yo creo que Villa iba un poco más allá. Él siempre, desde que llegó al colegio, siempre fue, yo creo que la persona más creativa o la persona más imaginativa. El guión se improvisaba. Nosotros sabíamos que teníamos que ir del pasillo A al pasillo B, pero en ese trayecto ni yo sabía lo que iba a grabar, ni Javi sabía qué había que hacer, y Yago decía lo que se le ocurría, ¿no? Sí, ya se le veía, nos mandaba, él era el que básicamente la historia la creaba él, nosotros pues igual poníamos, no, pues igual mejor esto, tal. The Dead fue la primera película que hice en mi vida. La primera, de hecho no, de hecho era la cámara con la que la grabamos era la cámara de mi madre. Y claro, esas ideas todas surgieron de su mente. Su casa también era una casa muy, muy artística, muy, bueno, su familia obviamente, y al final pues eso todo ayudaba a crear ese ambiente cinematográfico, ese ambiente de misterio. Eso, yo creo que ya se le veía maneras desde entonces. De eso yo creo que le surgió la pasión por eso, y yo me alegro de haber estado ahí también. Para mí fue la chispa que encendió, pues, no sé, es la vela que siempre me está acompañando, ¿no? La vela que encendí un día y nunca se me ha apagado por ahora, y todo lo contrario, sigue creciendo más y más. La vela no se ha apagado, mira. Solo se ha apagado la vela. Y que a veces le tengo más interés y no sé, y todo eso fue gracias a Yago, siempre se lo voy a decir, que fue el que tuvo la idea y bueno, y lo conseguimos, ¿no? ¡Corre! ¡Vamos! ¿Qué es eso? Todos los tipos de arte se le daban bien, pero bueno, parece que este fue el inicio de su campo, ¿no? Que es el cine. eso? Me va a matar. No. ¿Y qué es eso, no? Que es como su frase fetiche. ¿Qué quieres? ¿A qué has venido? Sabes muy bien a qué he venido. Mis ancestros no pudieron matarte, pero yo sí. Una buena anécdota, sí, en nuestro viaje de fin de curso, ¿no? Que fuimos en autobús a Salou, en Tarragona. Entonces estábamos en el autobús y yo ya la había llevado y Yago me había dicho, no la pongas ni de coña. Y aquí a mis buenos amigos se les ocurrió la magnífica idea de para pasar el rato, pues llevarse las películas estas grabadas y ponerlas en el autobús para todos. Y empezó a hablar y dije, Yago, piensa que ya no, que ya después de esto ya la mayoría no nos vamos a volver a ver, y nos vamos a reír, o sea, esto es un juego, ¿no? No es nada malo. Y Yago como que se quedó así y nada, y lo entendió, o le pareció bien y la pusimos. No era la mejor época en este periodo de efervescencia hormonal, de tal, pues verte a ti hacía unos años hacer el ridículo delante de todos tus compañeros. El mayor público que tuvo de ojalá que ahora con esto tenga mucho más, pero en ese momento éramos igual 50, 60 personas viendo la película. Y entonces, bueno, fue gracioso, ¿no? Recordar, y la gente se rió mucho y pues fue muy gracioso. Pero en cuarto de la ESO no me hacía tanta gracia, entonces pues fue un viaje bastante vergonzoso. No. ¿Dónde está? No. Ha escapado. ¿Dónde estará? Ah, ahí estás. Hoy será tu último día. ¿Qué has hecho? Y esto ya fue al día siguiente, por eso cambio de luz, ¿no? Lo empezamos a hacer de noche y no nos dio tiempo a acabarlo. Yo lo recuerdo como unos años divertidísimos. Es que nosotros quedábamos, era una época en la que quedábamos mucho en casa de los amigos y quedábamos a dormir y buscábamos, pues eso. Era esa época, ¿no? De entre los 8 o 11 años, que siempre nos gustaba pues, ir a sus casas, jugar, quedarnos a dormir, ver pelis, quedarnos hasta tarde. Pues yo lo recuerdo como algo divertidísimo. Nosotros así pasábamos un fin de semana con la tontería. Nos pasábamos la cámara, hacíamos la película y se nos pasaba el fin de semana. ¿Qué es eso? ¡Es una sombra! ¿Qué es eso? ¡Es una sombra! ¡Corre! ¡Corre! Los recuerdos son de toda la infancia, éramos un grupo muy grande, no solo los que salen en la película, sino que en clase en sí estábamos muy unidos y la verdad es que al hacer esta peli te recuerda momentos no solo de la peli, sino de la infancia. Bueno, tenemos que ir, ¿eh? Ya, vale. Vamos. Creo que fuimos un grupo muy, muy bueno, o sea, cada uno ha hecho muchas cosas, éramos un grupo muy unido, evidentemente siempre hay de todo, ¿no? Y siempre uno se va con algunas personas o otras, pero en general creo que éramos muy, muy, muy apegados unos con los otros y sobre todo muy creativos también, ¿no? Ok. No podréis escapar de mí. ¿Qué es esto? Otra vez. Es increíble porque Yago va guiando toda la historia, ¿no? Les va diciendo todo lo que tiene que hacer el personaje, ¿no? ¡Oh, Dios mío! ¿Qué era eso? ¿Qué es eso? Se acerca hablando. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Yo lo veo ahora y me encanta porque lo veo y me recuerdo esos años tan bonitos, tan inocentes y tan eso, imaginativos que teníamos. Aquí sale papá, creo, ¿no? Mira, el Yago. ¿Por qué huyes de mí? Tranquilo, tu muerte será más lenta y dolorosa. No, pues la verdad es que me hace mucha ilusión y es eso, me recuerda todo lo del pasado y ya lo tenía como olvidado y muy bien, o sea, alegría, me hace mucha gracia y nostalgia. Veo muchas ideas que me inspiran a hacer cosas y pensar que todo eso lo hicimos inconscientemente sin tener ni idea de cine o de arte en general, solo intuición e inocencia, me parece estupendo, o sea, que hiciéramos eso, ¿no? Y lo hacíamos porque nos sentíamos bien y a gusto, y eso es lo más importante para hacer cualquier cosa. Yo no sé por qué siempre cuando soy mal herido me voy de casa. O sea, busco la protección del exterior. ¿Dónde estoy? Después de The Death, Villa y yo grabamos juntos películas como El Piso 2, The Messenger Por fin los libros servirán para algo. El Espectro Vamos a examinar las huellas. Anda, hola, ¿qué tal? Y mismo una quinta parte de la saga, que evidentemente no tiene el brillo de las originales. Yo seguí grabando cosas sospechosamente parecidas a The Death. Incluso 10 años más tarde de haberla visto. Con esto quiero decir que la influencia que The Death ha tenido en mí es mayor de lo que pienso, como habéis podido ver hasta ahora en numerosos ejemplos. De hecho, es posible que yo no hubiese tenido una videocámara de pequeño si no llega a ser por la fascinación que me provocó la saga en aquella época. Y quién sabe, a lo mejor no acababa estudiando audiovisuales. Este es mi humilde homenaje a The Death, al cine casero hecho por pura diversión y a las amistades de la infancia. Tío, parece un hombre ya. Míralo, yo decía que ese peludo, ¿quién es? Joder. De. Hace frío y estoy lejos de casa. La vela se ha apagado, no sé qué pasa. La muerte me persigue y Javi solo se ríe. No sé qué voy a hacer. Bienvenido a The Death.